Levanta o dedo este. Y ahora, sacas o dedo así. Y ahora, Pablo, lo poñes. Pues por eso, para que o fagas. Bueno, se vas a facer unha masia, Moi ben. Se vas a facer outra máis difícil, a ver. A ver. Fai aparecer un coello aí, xa. A ver. Así. Pois xa non teño ahora. Mira o que facemos. Queres un pano? Seguro? A ver, toma. A ver, fai aí. Como é? Como é? A ver se é así, mira, facemos así. A ver, aí o tes. A ver, fai así. A ver se te funciona. Xa se move, ahora para este lado. Aí está, moitas gracias, aplauso para o noso amigo. Estás triunfando, Espera, onde vas, a que baches? É logo, estás empezando, hombre. Mira, eso tú moi ben, pero sabes por que non faz máis grandes e mellores? Sabes por que non? Porque che falta o máis importante, a chaqueta de majo. Tes chaqueta de majo, non ves? Pois non che sale. Pero teño unha chaqueta para ti e incluso temos un sofá, para que estés ben cómodo. E agora vanche salir as masias, xa verás. Agora sí, toma asiento aí. Moi ben, sí me gusta. Moi ben. Diego, imos a poñer o traxe de majo a Diego e noso público vai dicir se lle queda ben ou lle queda mal, Vai. Traxe de majo. Vamos a ver. Diego, ponga máis arriba. Aí, quieto aí, outro aquí. Ponemos o traxe de majo. E agora preguntamos ao noso público: quédalle ben ou quédalle mal? Mal! Moi ben, se me gusta. O importante, Diego, sabes o que é? Que ti, tan pronto pos o traxe de majo, xa tens que ter uns poderes especiales. Notas algo? Notas, non ves? Dinos a todos, que notas? Dille aí a todos. Picor, así empeza a masia, non ves? Bueno, estás medio preparado. Pero resulta que cando un pon ese traxe de majo, xa ten poderes de soplar. E ti podes soplar, así que sopla. Viches o que fixeches? Antes non facías, Podes poñer. Oye, eres igualiño a Harry Potter. Pero bueno, ahora vou decir en que consiste este xogo, Este xogo, quieto, onde vas? Esta mano podes poñer. As gafas tamén, non? Non se caen, non? A ver, que che poño mellor logo, así. Mellor así. As orellas bien. Aguantan. Vale, agora vou dicir en que consiste este xogo, Consiste en que eu vou poñer miñas mans por aquí. Así. E vou facer a masia. Pero importante non son miñas mans. Aquí importante é a cara do majo. Que eres ti? Así que, Diego, mira para o teu público e pon cara de majo. Correcto. Sí, señor. Moi ben, estás preparado, E agora, un pequeno entrenamento. Mira un poquinho para o público da esquerda. Mira un poquinho por da dereita. Un poquinho por do medio. Ponte unha sonrisa. Aí está, estás preparado. De onde eres, Diego? De Negreira, aí o temos, o mago Diego, de Negreira.